era un boi. Pero claro, o boi non daba ganancia ninguna. Depois anduve cando empezaba a comprar vacas, porque a vaca ainda che daba leite. Ainda se aproveitaba. Ainda che daba un touriño para vender. Claro. E que era do que xente a mellor vivía. Bueno, pois vendes un touriño, vendes un pouco de leite e tal. E sempre che daba algo. E claro, botabas millo, botabas unhas patatas, collías un pouco de viño. Por exemplo, vendías a mellor un barril de viño ou dous, que era dinheiro que che daba tamén para pa axuda de algo, vivías en mal. O sea, era un poquinho daqui, un poquinho da colá, ta. Este vivía mellor porque, claro, tiña os moños e pan nunca lle faltaba. Claro. O moer, claro, porque os tía moer sempre deixaban deixaban, le sacaban matías e moían todo o día, toda a noite. Non había seguro social, como ben dice, ou que se tiña enfermo tiña que ir a Pontevedra, hospital Pontevedra. Provincial. E que ian? Había bus ou había... Eu non me acordo de pequena dir nunca médico. Non é como agora que os críos de pequenos se van a médico, se van... Eu non me acordo nunca de me levar a un médico. Mellor. Non me acordo. Mellor. Despois sei que meu pai cobraba, daban uns puntos por nós, o suicidio, non sei como lle chamaban. O bono familiar, para que era unha miseria. Xa. Algo que lle daban, porque nós éramos cinco irmáns, entón daban algo. Pouquinha cousa, non sei canto era. É algo máis que puña meu pai e pagaba seguro. Deso tamén teño oído, que había como unha cartilla. É, a cartilla era a partir do razonamiento. Había unha cartilla. Ah, é distinto. É distinto. É distinto. Son cousas distintas. Vale. Eso era... Xixo, espera, vai por partes. Sí. Non ten nada que ver a cartilla familiar. Sí, está dicindo que son cousas distintas. A cartilla do razonamiento era para ir buscar aí que che dera unha boliña de pan. A mí me acordo, me diría a panadería que aquela cartilla levaba a cartilla, entón daba unha boliña de pan. Había unha cola mellor que unha desde aquí arriba. Aquela xentinha toda para ir... Aquilo estaba racionado, por iso chamaron a cartilla do razonamiento. Entón meu pai, que lle daban por nós, os puntos que lle daban por nós, e algo que puña el, pagaba o seguro do campo. É claro, tiñamos aquel seguro. Eu, que me acordo a min de me levaron ao médico, a mí non me acordo, a mellor levaronme de pequeno, eu non me acordo. Pero pasábase mal. Había moita miseria, moita. E escola había aquí en Setados? Aquí en Setados había, en Vice tamén. Ajá. Escola había. Era destas de nenos e nenas ou era no, cada no, un no, no. Lado? En Vide, porque eu fui á escola de Vide, porque son de Vide, un chicho de Vide. En Vide, ainda existe a escola esa, existe, ten dúas plantas, en baixo eran as raparigas e en riba rapaces. E aparte, en baixo a vivienda, tiña vivienda para a maestra e en riba tiña vivienda para o maestro. Estábamos a parte, o sea que non era mista. Que xojos había así cando eran pequenos, sí. A que se xojaba? Mira, nós xojábamos a roda, xojábamos a roda, o pasimixí, as escondites, xojábamos, depois facíamos como rapazes, xojábamos as bolas, as canitas. Sí. Xojábamos o pión, sabes que é o tronco? Sí, normalmente máis de rapaces, que de nenos. Pero sí. Nós facíamos o mismo. A pincha. A billarda. A pincha que é? A pincha era. Facías dun pau así, un pauciño así, que as puntas un pouco final. A pincha e a billarda. E a billarda. Non xojábamos e a pincha. A pincha e a billarda. Puñalo así. Despois medías, sabes? Sí, con pau, medías, sí, pues, sí, éramos os que había, escondites, así, eran os a ruleta. A ruleta como? A ruleta, no chan marcabas unha ruleta, facías uns cuadros así, facían tres cuadros, despois un así ao medio, despois outro cuadro que era o corazón, despois outro, despois a campana. Entón, cunha pedriña na esquina, xojabas, empezaba a ver desde aquí hasta lá. Se che caía enriba dunha raya, perdías. E había que ir saltando. Claro. Ah, vale, xa sei como é, entón. No, se que chamábamos de ruleta. A ruleta. Vamos a xojar a ruleta. Moi ben. E que máis? E a corda, a cumba. Ah, sí, bueno, claro, é un clásico tamén. Mira, só había un autobús. A mañá e outra noite. Sí, non había, o caso non había máis nada. Pois xogamos no medio da carretera a pelotas, porque non había coches.
Claro. A garrota de Tamara malísimo, tú. Era peor, tú. A mí acordame de ir a Vigo, cando ibas, daqui a Vigo levaba yo autobús 2 horas. Mamá, a la por canto, pero voltas tú, madre mía, Jesús. Mira, os autobuses tiñan unhas gradas por fora, para ir para arriba. Unhas escaleiras. Unhas escaleiras. Por detrás. Entonces, nese escaleiras, cando íamos ao colegio, íamos ao colegio a Tortureros, que había escuela, depois fomos ao colegio. Onde está o instituto? Non sei onde están, chicos. As Neves, se vas a fora daqui para as Neves, pasas as Neves como queres ir para Punta Arenas. Sí. A dreita, hai unha rotondinha ali, un edificio grande de pedra que hai. Ah, vale, xa sei cal é. Ali era o colegio que eran curas que daban clases. E antes ali era un colegio de curas, e agora é un instituto. Pois aquí logo quedou abandonado, e ficando fixaron o instituto ali. Pois nós salíamos ali ao colegio, e ali iba a casa do río, a pé. A pé hasta lá. Todo o mundo iba a pé, xa. E cando salíamos, nos enxegábamos nas gradas aquelas do autobús, hasta as Neves. E tirábamos en marcha. Porque naquel tempo o autobús levaba un... O cobrador? O cobrador. E antes o cobrador salía xe pola ventanilla, arrabas arriba a barra xaquena, e salía co cinta, e cerrumbrábanos. Iso era do rapaz, irmão. Era a leche. Se podían facer iso hoxe, Hoxe é impensable. Había o chofer que era o que conducía. Despois o cobrador tiña un silbato. Tiña un apito. Un silbato. Para parar e para... Non había timbre. Daba aviso con... Si, pitaba. Cando era para parar, pois pitaba e o chofer paraba. E cando era para arrancar, pois... Todos nos escondíamos, salíamos, pillábamos por as calles, escondíamos. E cando o cobrador entraba e apitaba, nos íamos a correr, ¡zap! E enxevámonos e veña. Era. Non sei se esa pista ou outra que se sube e vais a dar aquí aquela capeliña grande, pequena que hai, sí. A San Fins? Sí, sí, fun ali. Teño que ir outro día, porque o día que fun estaba cerrado de niebla e iba a facer unha foto, non fixen nada. Pero sí, desde ali debe haber unhas fotos boas. Sí. Ese é o primeiro de agosto, o día que fan ali San Fins, é o primeiro de agosto, non? Que fun ala? Sí, pero eu sí, é moito. É alá no alto, aquel si é, dice que é abojado dos oídos, é iso. Ajá. O San Fins ese. Moita xente iba e levaba unha tella, tiñan que levar unha tella na cabeza. Eso, como ofrenda ou como... Sí, sí, como ofrenda iban, por exemplo, iban para o mellor que estaban mal dos oídos e tal, entón ofrecían unha tella ao santo e levaban na cabeza hasta lá. Que curioso. Miñan aí foi. Que curioso. Sí. E nós íbamos moito, cando éramos novos, non? Pero pola farra que se pasaba aí. Claro, esas romarías son. Sí. A comer, a ver un pouco, e ten unha vista de dalí, unhas vistas, mirase, buf. Debe ser... Ten unha vista bonita. Teño ganas de volver, porque aquel día que fun estaba... Non se vea nada. Este é un día que este un día clarinho. Oxe era un día. Que pasa que xa non me dá tempo. A ver, si mañá ou domingo volvo a pasar por ali, que eu creo que paga a pena. Para ver, non vive nadie, eh? Non. Digo para facer un pouco de turismo tamén. Porque para entrevistar xa sei que non... Agora o coche xa vai hasta arriba, que antes non iba. Ah, non? Non. Cando nos éramos xóvenes que íamos ali á festa, quedaba acá. Nos íbamos sempre a pé. Casi todo o mundo. Hai unha tirada, eh? Sí, salíamos ao mellor antes das 7 da mañá, ao mellor a 6:30 así, xa salíamos, levábamos as mochilas ca comida, e na mitad do camiño parábamos a almorzar, e logo, venga, a subir arriba. Todo o mundo iba de todas estas parroquias, todo o mundo a pé. Está ben. Pois xa que falamos disso, e parte ademais do cuestionario, que outras... Que outras festas, romerías, son así tradicionais por aquí? Aquí a máis tradicional é a Santa Marta, esa. A Santa Marta. De Ribarteño. Sí, que é onde salen os queixóns eses coa... E despois, romerías así aquí, así de tradicións... Hai así moitas festas e tal, en Vide hai moitas festas, pero... Así, romerías así, non... Bueno, e que festas... Aquí, en Vide, xa é setados. Isto é setados. E setados.
aquí había gesto de salud, sí, nuestra señora de la salud. Xa un montón de anos. Pero xa fai un montón de anos que non a fan. E depois había tamén a do Cristo, a festa do Cristo tamén, que antes facían sempre, agora xa hai tamén, bueno, moitísimos anos que xa non. Esta é unha parroquia pequena. Uh-huh. A juventud sabes que festa non quere, quere discotecas... Xa. Entonces, claro, maiores que hai, unha docena de personas maiores é unha festa xe... Custa sí, é un diñeiro, claro. E a xente non está tamén, unha cousa non está como para iso. Uh-huh. Aí en Vide, si, sí, facían moita festa, facían, por exemplo, Santa Lucía, que foi o 13 de diciembre, que ainda a fixeron. Despois, en junio, o 13 de junio, San Antonio. Despois, o 11 de julio, San Benito. E depois o 15 de agosto, que son tres días, e o 14, o 15 e o 16. Ajá, está ben. Mm. E aquelas festas, polo menos antes, os portugueses pasaban o río, sí, sí, viñan, sí, viñan bailar e tal. Viñan a mañá e marchaban a noite. Traían a comida. Cando naqueles tempos que se facía a festa da salud, aquí, viñan moitos portugueses. Moita xente iba a cenar aí de noite, nos medios dos montes, a cenar e todo eso. Cando xente viña a pé, que non había pistas á festa, nin había nada. Mesmo xente de aquí, pois, levaba a cena á festa. Por exemplo, a juventud marchaba para a festa, porque antes as festas facían, se empezaban á tarde xa, e ao mellor hasta as 12 da noite, despois terminaba xa a festa. Claro. Entón, a xente levaba a cena para a festa, e a familia, ven, xuntábamos todos ali medio do monte, venga, a comer ali, todo o mundo xa, en Vitar, igual. A cada carballeiro, veña, pois, todo o mundo ali, ca cena, ou a comida do mediodía, non, pero a cena era sempre na festa. Entón había unha convivencia cos portugueses tamén, sí, viña moitísimo a cabeza, non? Para ver os ollos. Unha persoa que non ve, dice que está cega. Ese é un home? É un home? Cego. Uh-huh. E o que non ve de un ollo e do outro si? Sí? Chusco. É chosco. Ali tamén chamamos moi ben, chosco. E o que torce un ollo así, pa dentro ou pa fora? Ah, como é? O virollo, non? O virollo. Hai quen di virollo e quen di mirollo, pero si é... Hai quen di mirollo, sí, sí. Mirollo. Moi ben. A pele esta que tapa o ollo... Párpado este. Uh-huh. Eu chamo de párpado. O puntiño negro que hai no medio? A meniña. A meniña, entón é como portojal, a meniña do ollo. Que máis? Para morder? Os dentes. E onde vai o dente, a carniña... Encías. Encías. Este é unha? Man. E as dúas? Duas mans. Mans, tamén. Bueno, xa falamos antes cans maus. E mans. Maus de impai, sí. Palujo e tal. Dedos. E os nomes deles? O pulgar, índice, corazón, anular e meñique. Moi ben. E tiña algunha canción pos pequenos, este non sei o que... Tal. Sí, sí, pero xa non me acordo. Como era? Meu niño, sobrinho, maior de todos, furabolos, escocha piollo. Moi ben, acordouse. Sí, señor. Pois ali do lado portugués tamén teñen a mesma cousa. Aquí abaixo? Aquí, este é así, pero antes, como lle chamaban aquí? Como lle chamaban aquí debaixo do brazo? Como lle chamaban antes? Hai quen di sobaco, sobrazo, sí, bueno, sobaco. E moita xente dicía, aquí debaixo do brazo. Debaixo do brazo, simplemente. Debaixo do brazo. E os que traballan ca má esquerda ou esquerda? Zurdo, maniscotos. Maniscoto. Maniscoto. Eso tamén coincide con Portugal. Maniscoto, sí, señor. Con Portugal aquí, porque un pouco máis para baixo xa din cañoto. Sí, cañoto. Uh-huh. A ver, nomes, familia e parentesco. Un matrimonio, casan, e despois normalmente teñen... Fillos. Si é un neno, é un... Un fillo. Si é unha nena, unha... Unha filla. Unha filla. Moi ben. Cando unha muller espera un fillo, está preñada. Está preñada. Que máis?
como dicilo, por exemplo, na súa casa eran seus pais e canto... E cinco fillos. Cinco fillos. Eran nenos ou nenas? Pois eran tres homes e dúas mulleres. Entón tiña tres... Homes. Sí, pero... Tres fillos e dúas fillas. Sí, pero para usted eran... Tres irmáns e dúas irmáns. E un deles era o seu... Irmán. E unha delas era a súa... Miña irmán. Ajá, e pregunto porque... É irmán, a miña irmán e o meu irmán. Sí. Vale, ese... Miña irmán e meu irmán. Pero ese é o que eu quería saber. Si tes que dicen irmão... Claro, por eso se pregunta, sí. Porque parecen así preguntas... Sí, non, pero que, sí, que sí, ten un significado. Que pregunta pois non, ten o seu curso. Que máis? O pai, do meu pai e o meu? Abuelo. E a madre? Miña abuela. Avó tamén se di. Nós, por regular, nós dicíamos abuelos. Abuelo e abuela. Abuelo, abuela. E os netos? Teñen netos. Eu teño unha neta. E como din? A miña neta. No, pero ela, para referirse a usted. A min, abuela. Abuela tamén, vale. Entón, a mí non me chama abuela, chama meme. Ah, vale, entón. Ele é abuelo, eu sou meme. Vale. Entón, eso, o fillo do fillo é? Neto. E si é nena? Neta ou neto. O pai del era o seu? Sogro. E a mãe? Sogra. E os dous? Sogros. Moi ben. O que casa cunha filla é? Xenro. A muller que Nora. Casa cun fillo é Nora. Moi ben. Antigamente, imagino que a maneira que se relacionaban os mozos e as mozas... Namoraban. É distinto de como se fai hoxe. Sí, sí. Como se coñecían, como era aquela... Como decían, se coñecían... Mais ben nunha festa. Nas festas. Destas que estuvamos falando, sí, non é? Sí, nestas festas que hai así tipo tal, pois ibas á festa, éramos ao mellor unha pandilla de raparijas, todas amigas, estábamos todas aquí nun grupo, e viña un mozo, chamábate a bailar, e bailabas con él. E así empezaba. E antes das festas, xa antes os nosos antepasados, pois antes non había festas. Chamábanlle, había seranas. O serán. E como era? Facían nunha casa calquera. Iso sale moito na televisión de Galicia, iso. Facían nunha casa calquera. Nun baixo da casa. Sí. Ou nun coberto, sabes o que é un coberto? Pois aí facían os seranas de noite facían seranas, antón viñan mozos, as mozas, e iban os pais das raparijas, e ali pois tocaban panderetas e tocaban así instrumentos deses así na casa. O mellor era aí 200 anos. Si, e así era onde se conocían tamén os mozos e as mozas, non será. No tempo nin había luz eléctrica. Eu xa non me acordo disso, pero... Sí, unha cousa de máis atrás. Non será. E cando, bueno, empezaban, namoraban, tal, esa cousa ia... Casábanse. E como era o protocolo, digamos? Tiña que ir o novio a casa dos pais dela... A casa dos ojos pedir a novia? Si, iso facíase. Eu penso que si, facíase, si. Iam pedir, iba a casa de meus pais e dicía, bueno, pois mira, vou me casar a súa filla, tal cual, entón facíase unha comida, aquel día. Tu xa colleron esa época ou xa é unha cosa máis atrás? Non, si, xa non nos fixamos. Nós chegamos un poquinho máis moderno. Daquela nada. E despois a boda... Pedir a filla, dicían, vou xe pedir a filla. Pero xa é unha cousa... Xa máis. Vale, entón daquela nada. Chamábanlle iso os concertos. Os concertos? Ah, pero iso era o que estaban na iglesia, xa. No, si, pero facían o fixo... Antes de casar, o cura na iglesia lía ali nuns papeles e dice, van contraer matrimonio, fulanito de tal, con fulanito de tal. Son as primeras amonestaciones. Se a gente ten algún impedimento, que o dixo, entón, tres domingos seguidos, votaban iso na iglesia. E chamaban de xe as amonestacións. As amonestacións, sí. Ajá. Iso xa, iso era na iglesia. Xa non se vai a casar. Agora xa nada, iso. E despois a boda, como se facía? A boda... A de miña irmán, por exemplo, fixose na casa. Fixámosla na casa. Truxamos un home que estuvera moitos anos no Brasil, que era cociñeiro, veu el cociñar, había mulleres ali para lle axudar, fixaron ali a comida, puxamos as mesas todas ali
como un tolde por riba, non sabes, así coberto por si tal, e fixerase na casa, fixerase así. A louza alquilaramos ya aí ao señorete, sabes, a un que teña, que daba bodas e tal, alquilamos ya a louza, os platos, a iso, os vasos, a todo iso, alquilamos ya a unha xente que se dedicaba xa a iso. E facíanse entón as cousas na casa? A comida na casa toda, toda a comida foi feita na casa. Había algunha cousa así especial que fose típico das bodas? Non sei, matar un cabrito ou...? Un cabrito non, porque para tanta xente tiña que ser varios cabritos. Bueno, pero que se comía? Que se comía? Pois comíanse, por exemplo, facíase de primeiro a mellor un salpicón, despois facías merluza con guarnición, carne asada, que era o que despois se levaba, nada de marisco ni nada, daquela non... Cando era na casa non había nada de... Moi ben.